Pobra oferta unha vez máis curso sobre poda de árbores froiteiras en Gade a Formación, o Enxerto. Hai disponibles 15 prazas para cada curso e comezará a impartirse en marzo. O Concello da Pobra do Caramiñal reafirma a súa aposta pola formación medioambiental e oferta dous novos cursos gratuitos. Un deles repítese logo da súa boa acollida o pasado ano, que é o de poda de árbores froiteiras. Ademais, amplíase agora co curso de enxerto. Ante a demanda e o interés que xenerou, pois decidimos repetilo e ofrecer así pois esta pequena formación a todas as persoas interesadas en, bueno, un aproveitamento das súas árbores froiteiras, non? Isto ten que ver co medio ambiente dende o punto de vista de bueno, pois un aproveitamento das hortas, de froita de quilómetro cero, de bueno, os recursos hortofrutícolas que son xenerados con métodos ecolóxicos. Os participantes no anterior curso tamén amosaron o seu interese polo enxerto, polo que se incluíu esta formación. O curso de poda desenvolverase o 11 de marzo coa parte teórica e o 5 de maio e o 31 de agosto coa práctica. Hai 15 prazas disponibles. O inicio do curso de poda será en marzo, polo que aconsellamos as persoas que se vayan a inscribir e que salgan elexidas por ese orde de inscripción que non poden as súas árbores froiteiras porque as clases prácticas escóllense das parcelas dos propios participantes para velo in situ, para ver realmente cales son as dificultades que atopamos cando estamos diante desa árbore. Outra das cuestións pola que o curso resultou moi interesante é que desbotamos esa idea de que todo se poda en esta época, en febreiro, marzo, antes de que empece a florar. O curso de enxerto, que se impartirá o 10 de marzo e 1 de setembro e conta con 15 prazas, está pensado para xente que ten máis formación. Está focalizado un pouco nas persoas que xa fixeron o curso de poda porque é unha continuación do coñecemento que se impartiu ou que se adquiriu o ano pasado. Son dúas clases prácticas que veñen recolledas nos cartéis e se poñera información das datas. E tanto o curso de poda como o curso de enxerto teñen clases en maio ou en agosto ou setembro, a finales de verán. E para anotarse, todos interesados en formarse neste eido poden facelo dende hoxe inscribíndose de forma telemática en medioambiente@apobra.gal ou de maneira presencial no Departamento de Medio Ambiente.